Sobrepasar. Non digas sobrepasar. Mira que hai verbos que empezan por sobre en galego. Sobrecargar, sobreestimar, sobreexcitar, sobreexpoñer. Sí, sí, con dous E seguidos. Sobresair, sobreser e non sobreseer. Sobrevivir, sobrevoar, sobrevalorar. Pois sobrepasar non figura no dicionario da Real Academia Galega. No seu lugar debes dicir superar, exceder... Está superado con tantos problemas. Como curiosidade, podo contarche que tampouco existe sobrepasar en portugués, senón ultrapasar. En galego, o único verbo que empeza con ultra é ultraxar. Digo cho eu.